Algunhas palabras que teñen B ou V poden chamar a atención cando se escriben en galego, pero a sorpresa desaparece cando se observa como eran esas palabras en latín. Abogado, con V, en galego ten que ver con que en latín advocatum era con V, como o eran vocationem e convocare, coxe son vocación e convocar. Igual acontece con avó, que deriva de abolum, e con boda, que procede de vota, un plural que significa os desexos, as promesas. Do singular votum veñen as palabras voto e votación. Berza, na nosa lingua tamén é con V, xa que procede do plural latino viridia, e do singular viride temos a cor verde. O mesmo ocorre con voitre, que deriva de vulturen, e con bulto e abultar, que veñen do latín vultum, que significa rostro, cara. Todo con V. O F, que tiñan algunhas palabras grecolatinas, pasa así mesmo ao galego como V. Así, Stephanum, nome do primeiro mártir cristián, pasa como Estevo, e deu o apelido galego Esteves, con V. O mesmo pasa con dúas plantas, o grego Trifilon, que deu trevo, e o latín aquifolium, que deu a cibro, e o abundancial acevedo, que tamén é apelido. Todo con V. Pola contra, en galego maravilla escríbese con B, porque ven do latín mirabilia, que era con B como admirable. O sufixo latino bilen tamén era con B e deu case sempre ble como a imposible, pero tamén bel, posíbel e algunha vez bil. Por esa razón da palabra latina móbilen, saíron os galegos móvil e automóvil, con B. Outra norma xeral é que o V latino dá V na escrita galega, pero cas labiais B ou P dan B. Por iso, de populum temos pobo, con B. En moitos destes casos, a grafía galega cadra coa portuguesa, pero non sempre, porque en certos casos o portugués estándar fai con V palabras como povo e governo, que en latín tiñan P ou B. E noutros casos o portugués cadra co castelán, boda, maravilla. Algunhas palabras que teñen B ou V poden chamar a atención cando se escriben en galego, pero a sorpresa desaparece cando se observa como eran esas palabras en latín e mesmo en linguas latinas distintas do castelán. ben falado. Lugar no que se garda a palla e as ferramentas de labranza. Palleira. Os magos e as bruxas posúen a arte de saber facer Maxa. Ves como sabes? Se vostedes collen o mapa da Península Ibérica e trazan unha liña horizontal que separe o terzo norte de todo o resto, na parte de arriba quedamos os que pronunciamos B e V como B, ata o punto de que a lingua vasca xa nin ten letra V. Na parte de abaixo, ou se diferenciaba entre B e V ou aínda se diferencia, porque, por exemplo, en Valencia aínda din un vaso de vino, e en Lisboa falan de o viño de Évora. No norte non, no norte pronunciamos todo igual como B. Pero en canto a escribir, os galegos miramos como era no latín. Se en latín era con V, escribimos con V. Se era con B, escribimos con B. Por iso, abogado e boda en galego son con V, e en cambio, móvil e maravilla son con B. Todo ten a súa explicación. Labor.